Ben, todo ben? Sí? Fantástico. Quen estivo o ano pasado na cuarta edición de Ourencanto que levante a man? Ajá. Moi ben. Entón coñecedes a Nica? Pero hai xente que non coñece a Nica. Hola, Oli. Hai xente que non coñece a Nica. Entón poñámolos en situación. Quen é Nica? Unha que? Unha canica. Efectivamente, Nica é unha canica, é a nosa pequena amiga que, ben, se algo lle encanta a esta amiga é descubrir novas aventuras ali, no fallado da súa casa. Ben, a última vez que vimos a Nica, meteuse por un burato. Onde está? Isto é o que nos gusta a nós. Continuará. Pero onde está? No, aí está, Nica. No, aí non está, que eu sei onde está Nica. Queredes saber onde está Nica? Despois de meterse por aquel burato? Valientes. Pois despois de meterse por aquel burato, Nica foi parar a un túnel de cores. A un túnel que subía e baixaba e tiña curvas, non tiña unha dirección en concreto, pero era moi divertido. E por ali iba Nica. Nica decatouse de que aquel túnel de cores era un tobogán. Arriba, costa baixo, costa arriba, costa baixo, curva. Era infinito? Non era infinito. Chegou ao fin daquel tobogán e Nica, ¡fum!, deu un chimpo enorme ao baleiro. Despois dese chimpo enorme, Nica aterrou no chan. Entre un montón de rocas con formas redondeadas que ocupaban todo o espazo. Ben, estaba no exterior. Ben, había máis cousas, aparte de pedras, había erva. Escoita. Escoitou un murmurio constante. Non eran risas, era outra cousa. Seguiu rodando, subindo por entre as pedras, seguindo aquel murmurio, e chegou á beira dun río. Aquel murmurio era a auga que baixaba mainante, creando o leito do río. E na beira, a auga movíase máis suave. Ese movimento suave convidou a Nica a un baile fresquiño e agradable. E Nica bailou. E bailou todo o que puido e máis.
Justo cando máis a gusto estaba batuxando na auga, Nica sentiu que unha man acollía e sacaba da auga. Era un neno. Era un neno que acolleu cas mans con moito, moito, moito cuidado. Mirou para ele e dixo: «Guau, que canica máis chula! Ti ves canda min?» E meteuna dentro dun bote, a escuras. Ao principio, Nica asustouse un pouco, vale? É que todo aconteceu tan rápido que non lle deu tempo a reaccionar. Entón estaba dentro daquel bote a escuras e todos sabemos que a escuras, cando abres moitos ollos, ves máis. Entón abriu moitos ollos e viu máis bolas como ela, sí, pero non eran como ela. Non eran canicas. Tiñan a mesma forma, tiñan o mesmo tamaño, pero non eran canicas. Que son? Son bolas de chocolate. Eran bolas de comer. Eran bolas desas cunha capa de chocolate rico e crujiente. Ben, pero o que máis lle chamou a atención era como estas bolas chamábanse dun xeito repetitivo e constante. Nica comezábase a marear un pouco ali entre tanta bola, cantando a un tempo. O cheiro a chocolate rico e doce. E de súpeto unha man, esta vez grande e forte, colleuna e sacouna do bote. Era un home. Era un home que colleu a Nica pensando que era unha bola de chocolate, entón levouna directamente cara a súa boca, sen saber que era unha canica. Entón, no momento que se percatou de que aquelo non era un bombón, sino unha canica, guindouna ao chan, lembrando o rapaz que deixara ali. Neste momento, Nica aproveitou para rodar e rodar e rodar e escapar daquel disparate. E rodou e nesas estaba cando foi parar os pés dunha tecedora. E quedou abraiada mirando o seu traballo, como tecía aquelas agullas tan bonitas que traballaban cunha sincronización perfecta e que estaban a tecer un boneco lindísimo. O movimento destas agullas creaba unha melodía que deixou a Nica hipnotizada. Chiqui
Aquela melodía deixouna enfeitizada. Non sabía se pasaran minutos ou horas. Ela só quería seguir escoitando aquela melodía tan entrañable. E ao pouco apareceu o neno. Sí, mais desta vez non reparou en Nica. Non porque viña abraiado xogando cun aparello de pompas, de xoguete, que botaba burbullas de moitas cores diferentes, tamaños, e todas elas percorrían o espazo, algunhas estoupaban no aire, outras estoupaban no chan. E Nica quedou mirando para aquelas pompas, imaginándose que sería o mellor algunha delas, e que podería voar por espazos infinitos e novos. Ai, que feliz estaba Nica. Imaginábase voando máis alo do río, voando por riba de aldeas, de cidades, descubrindo novos lugares para engadir a todos aqueles que xa coñeceu dende que saiu daquela caixa, lembrades daquel fallado. Pero de súpeto apareceu un gato. Sí, un gato. Un gato que Nica non viu. Era un gato da tecelá que apareceu ali, silandeiro, viu a Nica e ¡zap! Atrapouna, como o mellor dos seus tesouros. Levouna con ela coas súas patiñas de diante, lonxe, moi lonxe, a un cuarto escuro, e meteuna dentro dun baúl. O gato marchou pensando en vir horas despois a xogar co seu novo brinquedo. E ali estaba Nica, nun cuarto escuro, dentro dun baúl. Ben, esta vez non tiña medo porque sabía que nada malo lle acontecería, mas naquel baúl non había nada. E aburríase. O rato aburriuse de se aburrir. E aburriuse máis. Hola! Non se lle ocurriu outra cousa mellor que xogar co seu eco dentro daquel baúl inmenso. Despois de divertirse co seu propio eco, acabou non aborrecendo tamén.
Ajá! Mira para aí! O baúl tiña un burato. Entón Nica aproveitou e saiu polo burato. E despois de sair polo burato, saiu do cuarto. Percorreu todo o pasillo buscando aquela tecelá porque quería seguir escoitando aquela historia tan maravillosa, aquela canción. Pero de súpeto... Silencio. Outro ruido. Saúde. Este era un ruido agudo e penetrante. Moi molesto. Achegábase cada vez máis a Nica. Que era? Unha aspiradora! Non! Era unha aspiradora que tragaba todo o seu paso. Era unha máquina infernal, non había quen que se librara dela. Sigue. Mais, dalle máis. Esa Nica non daba forza. Estaba a piques de ser absorbida por ela. Continúas ti, vale. Onde imos? Onde estábamos? Vale. Xusto cando Nica estaba sendo absorbida rodando cara esa máquina infernal, o ruido parou. E ao lado daquela aspiradora apareceu un home. Era aquel home que intentara comer a Nica confundíndoa con un bombón. Achegouse a ela, colleuna, achegouse a ela, colleuna, desta vez sen intentar comela, menos mal. E pensou, quedou cavilando. Subiu as escaleiras da casa. E subiu, ata chegar a onde? Ao fallado da casa. E chegou aquel fallado de onde saíra da súa caixa e de onde viviu tantísimas aventuras. Aquel home devolveu na súa caixa. Ben, ao final mereceu a pena vivir tantas e tantas aventuras e coñecer tantos e tantos lugares. Ben, cada día Nica chama a todos os habitantes da caixa para que vayan con ela. Ela súbese en riba dunha goma de borrar e comeza a contar todas as súas batallas. E cando remata de contalas, feliz de voltar ao seu fogar cas súas xentes, todos e todas cantan alegremente a canción de Nica. Chetendad. E se lles preguntamos a eles e a elas si se lembran da canción de Nica? Iba a pedírselo ahora. Difícil, ¿verdad? Algo de Nica Bajad ten. manos. Nica, Nica, canica, Nica, Nica. Pero as canicas, as bolas dan voltas. Veña, por favor, tica, coreografía. Vamos allá. Nica. 1, 2,
3 y...
¿Escucháis? ¿Escucháis? Os toca a vosotros ahora, ¿eh? Solo a vosotros, ¿eh? ¿Empezamos? 1, 2... Para ahora súper suave, aquí. Suave. Suave que no despacio. ¿Sumamos coros? Suave. 2. Solo
Chicos, ¿probamos? ¿Solo músicos? 1, 2, 3, ¡va! Un poquito más. 2 toques más. ¿Preparados para saltar? ¡Ah! De mi cocina. Periscopio abajo todos. Todos juntos, todos
Terra, Maina.